Bueno, moi bo día, presidente da Deputación, Luís Menor, querido alcalde de Castrelo de Miño, anfitrión hoxe aquí neste fermoso lugar na Ría do Ribeiro Avelino, demais alcaldes, alcaldesas, representantes de federacións deportivas, de clubes. Moitísimas grazas a todos e a todas por asistir a este acto de presentación do programa de fomento deportivo da Deputación de Ourense para este ano. A verdade é que como sabedes, todos e todas vos, grazas á relación fluida que existe entre a institución provincial e federacións e clubes, pois estás a desenvolver nos últimos anos un programa que ten un enorme impacto na provincia e no que dende o goberno provincial pois creemos profundamente, que é este programa de fomento deportivo. Nestes últimos anos, ao longo deste mandato, apostouse moito polo deporte no noso territorio e eu quero tamén felicitar pois a todo o equipo do Servizo de Deportes da Deputación polo traballo que se está a facer, porque a verdade se está pois incrementando as axudas a deportistas, estamos incrementando as axudas a clubes, estamos tamén actuando en instalacións e en infraestructuras deportivas nos concellos, que ao final son tamén a condición de posibilidad para desenvolver actividade deportiva. Pero si de algo hai que estar orgullosos, e eu creo que esa é tamén unha das razóns de estar hoxe aquí, deste programa de fomento deportivo, porque ao final, pois o que fai, tal e como dice o seu nome, é fomentar a participación activa do deporte na nosa provincia, tendo en conta que o deporte pois é tamén un elemento de cohesión territorial, un elemento de vertebración, pero un elemento tamén de aposta polo futuro, pola saúde, en definitiva algo moi positivo para a nosa sociedade. Por iso eu creo que grazas a ese compromiso e esa unión de todos, pois podemos disfrutar e podemos seguir medrando en un programa como este. Eu, pola miña parte, nada máis, simplemente quería agradecervos a presencia hoxe aquí e vamos a ver a continuación un pequeno vídeo resumo do que foi o programa de fomento deportivo ao longo do ano pasado, de 2025, e posteriormente o presidente da Diputación, o amigo Luís Menor, pois se dirixirá a todos vos para presentar este programa de cara ao ano 2026. Moitas grazas. Programa de Fomento Deportivo 2025, Deputación de Ourense. Dende a Deputación de Ourense levouse a cabo por segundo ano o Programa de Fomento Deportivo en colaboración con federacións, clubes e asociacións deportivas da provincia de Ourense. O obxectivo principal deste programa é chegar co deporte a todos os concellos da nosa provincia, no que os participantes coñezan máis variedade de disciplinas deportivas e disfrute da infinidade de beneficios e valores que ten o deporte. O orzamento destinado ao programa foi de 90.000 euros. A participación de múltiples concellos xenerou un ambiente de cooperación e cohesión social entre as localidades. Promover a inclusión e a equidade de acceso ao deporte asegura que as persoas de todas as idades, xéneros e capacidades teñan acceso a programas deportivos adaptados. Un total de 4.200 deportistas participaron activamente no programa, o que representa unha cifra significativa tendo en conta a poboación total da provincia de Ourense. Isto reflexa o bo nivel de acollida e motivación da poboación en relación coa actividade deportiva. O programa involucrou nesta edición a 73 concellos. A distribución dos concellos abarcou tanto áreas urbanas como rurais, o cal é importante para garantir a inclusión e participación de todas as localidades, sen importar o seu tamaño ou recursos. Leváronse a cabo 25 disciplinas deportivas: balonmán, salvamento acuático, hóquei, xadrez, breaking, piragüismo, vela, tai chi, tenis de mesa, vólei, escalada, kickboxing, fútbol sala, orientación, tenis pickball, remo indoor, ximnasia rítmica, esquí náutico, ximnasia artística, patinaxe, equitación, bádminton, BTT, baloncesto e automobilismo. O programa de fomento deportivo da Deputación de Ourense foi outro ano máis un éxito en canto a participación e alcance, logrando promover a actividade física nunha ampla franxa de poboación. Este programa
é unha ferramenta moi valiosa para a promoción do deporte na nosa provincia de Ourense. Deputación de Ourense. Bueno, pois moi bons días, que ainda non comemos. A todos e a todas, moitísimas gracias por estar aquí. Moitísimas gracias por estar aquí neste acto de presentación dunha actividade, como decía o compañeiro amigo César, pois é un acto, é unha actividade da Diputación verdadeiramente da que nos sentimos orgullosos. Pero primeiro hai que agradecer a presenza de todos que estades aquí, de moitísimos alcaldes e alcaldesas, de moitísimos presidentes de federación, de moitísimos representantes de clubes, en definitiva, do mundo de concelleiros de deporte, en definitiva, do mundo do deporte. Eu creo que esta presentación é o preludio, neste, ademais, marco incomparable, que é, efectivamente, esta ría do Ribeiro, que é Castrelo e este club náutico, que é Castrelo, no que tamén vamos a actuar, porque creo que temos aquí un tesouro que incluso penso que valoran máis a veces os de fora, os que veñen aquí a entrenar, que os que estamos aquí de toda a vida, que nos parece que é algo normal e que non ten valor, pero bueno, isto ten un valor incomparable non só paisaxístico, que tamén, senón tamén deportivo. Así que, insisto, o primeiro, darvos as gracias por estar aquí. Por qué? Porque isto, efectivamente, creo que é o preludio dunha actividade, dun programa que empezou hai 3 anos, efectivamente, neste mandato, que tiñan os obxectivos claros, que creo que se están cumplindo, pero que creo que, sobre todo, o que é moi importante é o nivel de implicación que solo en 2 edicións, en a presentación desta terceira, temos con todo o mundo. E iso é señal de que creo que acertamos. Pero acertamos porque vos escoitamos. É dicir, un pode ter unha idea, evidentemente hai un equipo, unome a felicitación do deputado, do vicepresidente terceiro, segundo, é deputado, efectivamente, de Cultura e Deporte, que lidera este apartado na Diputación. Unha felicitación respecto do equipo que organiza o equipo de deportes, de todo o equipo de deportes da Diputación, que non só organiza esta actividade, sino que organiza moitísimas actividades e planifica moitísimo todo o que é o deporte. E creo que o balance é bo, sinceramente creo que é bo, pero hoxe toca fundamentalmente falar desto que estamos falando, que é o fomento do deporte. O deporte, como sabedes, busca a cohesión social, a igualdade de oportunidades, a saúde, a convivencia e o futuro. Como decía, hai 3 anos, estamos presentando a terceira edición, nada máis casi empezar o mandato, pois chegamos tiñamos o convencemento de que tiñamos que actuar no ámbito do deporte, como en todo, pero, fundamentalmente, no ámbito base, no ámbito de fomentar o deporte. Nós non podemos competir, nin creo que sexa a nosa finalidade facer un deporte ou fomentar un deporte de élite. Sí que o temos que apoiar, sí que temos que traer a veces competicións e actuacións que efectivamente deportivas que estimulen a práctica do deporte base, pero temos que ter claro que o que temos é que fomentar a práctica do deporte mediante actividades como as que hoxe presentamos e tamén, como decía tamén antes César, apostando firmemente por a base que tamén son as instalacións. Evidentemente, se non hai instalacións axeitadas para practicar o deporte, dificilmente este se pode levar a cabo. Tiñamos claro, por tanto, que queríamos apostar por o fomento do deporte e tiñamos claro que queríamos chegar a todos e chegar a toda a provincia, porque a nosa provincia é dispersa, a nosa provincia complexa, 92 concellos, con concellos pouco poboados, e moitas veces é imposible que por sí mismos foran quen de levar a cabo algunhas das actividades que con este programa se achegan. E creo que a cousa non vai mal. No primeiro ano, na edición do 24, chegamos, que estaba moi ben, a metade dos concellos, a 45 concellos, e a 2.400 participantes no primeiro ano. Pero é que na segunda edición, na do ano pasado, xa chegamos, como se decía no reportaje, a 73 concellos e chegamos a 4.200 participantes, é dicir, prácticamente duplicamos a primeira, ou sin prácticamente duplicamos a primeira edición. Isto apunta maneiras.
Por iso, este ano queremos dar un paso máis. Queremos chegar aos 92 concellos da provincia e vámoslo a conseguir. E queremos que ningún concello se quede fora desta rede de deporte, nesta rede de fomento que pretendemos levar a cabo. Este crecemento, como vos decía, non é casual. Na vida hai poucas cousas casuales e uns resultados tan importantes non se teñen se non hai previamente un traballo importante. E ese traballo ten que ser un traballo colectivo, un traballo con todos, un traballo no que os clubs, as federacións, as asociacións deportivas xogades un papel fundamental. Por iso vos dou as gracias, ademais, por suposto, dos representantes políticos e de federacións. Porque sodes vos os que estades ao final, a pé de pista, no pabellón, na piscina, no campo, os que transmitides os valores, os que transmitides, os que despertades as ilusións e, en definitiva, o que facedes este programa. Aquí non falamos solamente de competir. Aquí falamos fundamentalmente de iniciar, de fomentar ese espírito deportivo, eses hábitos saudables, esa loita contra o sedentarismo, de ofertar alternativas de ocio para nenos, mozos e maiores, e promover tamén, por suposto, a inclusión, a igualdade e tamén o deporte en familia. O rural necesita moitas cousas, necesita aproveitar todas as oportunidades e, sin dúbida ninguna, o fomento do deporte, a práctica do deporte é un motor de cohesión territorial. Cada actividade que chega a un concello é vida, é movimento, é convivencia, é dinamización social. Por iso, da Diputación seguimos apostando. Os 90.000 euros do ano pasado convírtense nesta edición en 100.000 euros. Son subidas non moi importantes, pero que sí teñen un impacto moi positivo, como decíamos. Por lo tanto, isto pretendemos chegar a todas as idades e a todos os perfis. Ampliamos disciplinas, incorporamos novidades como o karate, o triatlón, o vólei praia ou o rugby. E impulsamos tamén novas iniciativas, como as escolas provinciais de tenis de mesa ou o baloncesto 3x3. Nesta terceira edición, os deportes que practicaremos xunto ás novidades que lles acabo de decir serán tenis de mesa, gimnasia en varias modalidades, hóquei, balonmán, patinaxe, baloncesto, fútbol feminino, piragüismo, remo, vela, padelsurf, vólei, bádminton, tenis, baile, atletismo, zumba, escalada, salvamento, xadrez, orientación, fat bikes, BTT, tiro con arco, tai chi, defensa personal e kung fu, kickboxing, remo indoor, esquí náutico, automobilismo e equitación. Eu creo que quedan poucos por practicar. Así que creo que é un tremendo éxito. Estamos falando, pois, dun programa moderno, dun programa dinámico e dun programa que está adaptado ás novas demandas da sociedade, porque evidentemente hai algo máis que a fútbol, os que nos gusta o fútbol. Hai bastantes outras disciplinas co fútbol. E, por tanto, aquí están representadas prácticamente todas, non? Eu quero destacar algo que é moi importante, que, insisto, creo que foi o éxito deste programa, sin dúbida ninguna, que a implicación directa, desde o primeiro momento, dos clubs, das federacións e das asociacións deportivas. Isto podese facer desde arriba, pero non resultaría. Solo resulta se realmente quen fomenta a práctica do deporte pois está ao pé ou está ao mando destas actividades. Así que esta é unha mostra da confianza que temos dentro da Diputación e que, desde logo, respondedes perfectamente no tecido deportivo ourensán. Temos talento, temos experiencia, temos persoas comprometidas que creen no deporte como motor social. Así que, remato, amigos e amigas, Ourense é unha provincia que sabe competir. Ourense é unha provincia que, sobre todo, sabe colaborar. Este programa é un magnífico exemplo desa colaboración entre institucións, entre concellos, entre entidades deportivas, para construir unha provincia máis activa, máis saudable e máis unida. Estou convencido, como dixen, de que esta terceira edición volverá a ser un éxito. Esta presentación é, sin duda, o preludio perfecto dese éxito. Así que non me queda nada máis que darvos as gracias por o vosso traballo a todos vos, a todos que estades aquí e os que non pudestes asistir, porque con ese compromiso, con esa implicación
vamos a seguir levando o deporte ao corazón desta provincia, a todos os recunchos desta provincia, e que o deporte sexa un factor máis de crecemento, de cohesión social, en definitiva, un orgullo máis desta provincia que tanto necesita e que tan capaces somos de ter eses motivos de orgullo en todos os ámbitos, tamén no deporte. Moitísimas gracias a todos. Bueno, agora me comentaban os compañeiros de prensa que fagamos unha foto de familia aquí nesta zona entre a bola e este roller. Entón, se vos parece, facemos aí todos unha foto de familia e despois temos un pequeno aperitivo.